Nós seguimos tendo contacto con portos, fixemos unha pregunta no Parlamento de Galiza para saber como estaba o tema. Dícenos dende o Parlamento e dícenos a Presidenta de Portos que sigue avanzando, que teñen valorado xa en canto vai a custar máis ou menos 500 000 de euros a reparación do pantalán, e que a previsión é que para o verán do 2023 ese pantalán este reparado para que podamos ter a comunicación directa con Ferri. Volvo a repetir que para nós a comunicación directa é fundamental, fundamental para os veciños, fundamental para o Camiño de Santiago, é fundamental para as relacións que temos entre dúas vilas que somos veciñas. Veciñas, e que sempre se entendeu, eu dende que era neno, que vivo na Guarda, sempre houve unha boa comunicación por barco entre a Guarda e Camiña. Non é pensable que agora non hemos a ter en pleno século XXII. Temos que ter unha boa comunicación, e só cabe pensar que esa comunicación pode mellorar. Non cabe na cabeza de ninguén que esa comunicación pode empeorar.